Nas últimas semanas, a candidata do BNG ao Congreso por Pontevedra estivo visitando diferentes traballos relacionados co mar. Primeiro as mariscadoras, logo os bateeiros e hoxe a conserveira Tenais e Proboté. Carme da Silva recalcou a importancia deste sector para Galicia. Polo tanto, reclamamos capacidade directa de negociación, reclamamos un marco galego de relacións laborais onde as cuestións que teñen que ver coa conserva se negocien en Galiza e non en Madrid, e reclamamos un saneamento e recuperación das rías e do noso litoral para que toda a capacidade productiva que temos na pesca e no marisqueo se poda pechar todo o ciclo mar-industria en Galiza, que xeraría miles de postos de traballo aquí e non tería que estar marchando a xente a traballar afora. A só 3 días para as eleccións, a candidata valora de forma positiva esta campaña. Encantada, a verdade é que esta campaña, cada día que pasa, teño máis enerxía que o anterior, porque notamos como a xente nos arroupa, como a xente pola rúa nos di veña, que desta vai, que o BNG vai ter representación, así Galiza vai ter voz no Congreso, así Galiza vai ser determinante no próximo goberno e, polo tanto, tamén se poderán facer auténticas políticas de esquerda e, ademais, o voto BNG, por eso tamén nos empuxa, vai servir para parar esa dereita rancia, machista e antigalega que quere entrar no noso país. As diferentes enquisas estiman que o BNG podería obter de 0 a 2 diputados, un deles sería en Pontevedra, pero Carme da Silva mostrase convencida de que mellorarán os datos previstos. As enquisas o que están dicindo, coa prudencia de facerlle caso ás enquisas, é que o BNG se está discutindo os seus escaños na provincia de Pontevedra e na Coruña con Voz e Ciudadanos. Polo tanto, é moi útil votar para o BNG, para que Galiza teña voz e para parar a Voz e a Ciudadanos e que non entren nas circunscripcións galegas. Pero tamén nos temos un hábito que collimos hai moitos anos, que é reventar os inquéritos. E nas galegas demostrámolo. Haberá que esperar ata o domingo para coñecer se o BNG volve a primeira liña da política nacional.